patrullando la ciudad, por la noche con su coche, a patrulla la ciudad. Delincuente y gamberrismo, violencia y drogadicción, con entrega y energía, él será la salvación. Lo mismo recata un perro de morir atropellado, que alucina con amigos pa' bailar el esquentao. A las madres de la droga él ofrece su consuelo y persigue al traficante que tiene el corazón negro, siempre atento, siempre alerta, siempre buscando la paz. Arquero que desempañe con toda sinceridad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad, apatrullando la ciudad, apatrullando la ciudad, por la noche con su coche, apatrulla la ciudad. ¡Óyalo! ¡Vámonos! ¡Ay! ¡Esas palmiñas arriba! ¡Apatrullando el Sundos! ¡Eso! Moi boa tarde, 5:27. Ai, tía, que liastes, por favor, bueno, de verdad. É que aquí queríamos moito far e non podíamos empezar de outra maneira. Nótase. Eu digamos unha cousa, se non levades o mestre Mateo este ano por isto, xa dimito. A un Goya, os que queiran, nos apuntámonos a un batallón, os que queiran. Que xeito de comezar, que sí, efectivamente, aquí en Galicia, pois tiñamos moito cariño a ese home o Fari, que estivo moitas veces aquí tocando, verdade? Sí, no lugar da televisión de Galicia, claro que sí. Os imos a lembrar, imos a falar con amigos do Fari, como por exemplo a filla de Manolo Escobar, porque eran amigos eles, Pili. Manolo Escobar e o Fari eran íntimos amigos e xogaban moitísimas tardes ao mus juntos. Claro, por eso imos falar con Vanessa. Que isto non o sabe moita xente, falaremos con Vanessa García e estaremos nun lugar de Galicia onde Rocío Padín preparabanlle algo Fari sempre que viña, non? Que? Contanos. Que hoxe viñemos a Cacheiras, a Casa das Tortillas, coas amigas do Fari, porque é que ele era un home que lle encantaba a vida, a música e a comida. E hoxe, dende aquí, queremos volver a facer a paella que as súas amigas lle facían cada vez que el viña a Galicia, porque, olle, defínense como a súa familia galega. O seu marido, o seu pai, era o mellor amigo do Fari galego. E hoxe aquí, en xuntos, imos a facerlle a paella que el comía cada vez que viña a Galicia, para que este onde este, disfrute con nós e dende aquí lle facemos pois ese pequeno homenaxe. Así que nos quedamos por aquí, poñémonos xa mans a obra. Contámosvos un anaquiño, veña. Vamos alá. Que traia para todos, que traia para todos, sí. Que traia para todos esa paella. Era moi querido Armando aí nesa casa. Bueno, Fari nesa casa, claro. Que boa pinta mentras soa patrullando. Bueno, temos de todo, por certo, o noso concurso de talentos, os asuntos Quero ser artista, que hoxe ven outra vez. Hoxe ven outra vez, madre de Dios, non o poden perder. Eu aquí estou rodeada dos máis chungos do barrio. Un aplauso moi forte para Bumagda, Manel Mosquera, Belén Puime, Gabri Fuentes, a grandísima Pili Pampín, que de verdade, que fixestes fai un rato? Nunca mellor palabras. Non teño palabras, ese rollo malote. Manel, tío, dabas medo,
Eu espero que non estuvera vendo miña nai ao inicio do programa, porque senón está dicindo, pero pa que parín eu ese bicho aí? Ai, Dios mío. Pero bueno, non me digas, Manel, que non foi unha fantasía. Bueno, sí, a verdad que... Mírate, Pili, mira. Está buenísima de los nervios, madre de Dios. Actores e actrices de método somos, Total. Eu estou por deixalo todo, vou deixar a tele, vou empezar a ser actriz porque eu creo que o meu. Ademais, eu vou dicir unha cousa, que aí cando estamos pelexando Gabri e máis eu, cando dixeron corten, Gabri empezou a dicir ai, tive medo de verdade, Hoxe son moi violenta, Eu preocupei pola miña integridade física, sí. Estivo moi ben, non faltaba detalle. Mira, é que sí, efectivamente. No, que lle puxemos moito ímpetu que eu casi lle esmajo algo aquí a Yaiza, pobre que lle din co zapato. No, Magda en perigo, absolutamente. Sí. Magda puxémola aí absolutamente en risco. Bueno, benvido a Xente Macías. Como estamos? Que ben lle queda. Todo fenómeno. Todo correcto. Todo ben, quedabache ben uniforme, teño que dicilo, Sí. É que deso falase pouco, non? O sea, desa xente avispada que sí, que non vai a ninguna universidade como tal, pero que ten esa bagaxe. Sí, claro, Pero os pequeniños solían ser avispados, Rocío. Sí, baixillo, avispados. Bueno, todo que sexa diferente. diferente. Que, como a semana pasada, Juan Valderrama tamén era así pequeniño, era avanzado aos seus tempos, pues, Pero todos os que son distintos de algún xeito e que poden ser abusados cando estamos no colexo, cando estamos no instituto, no barrio, ao final teñen que sair adiante dunha maneira ou de outra, Bueno, non? é que de feito o Fari Belén podemos dicir que foi ata un precursor do que agora chamamos crowdfunding, non? Pois sí, el fixo o seu Que eso, primeiro... di Manel? O crowdfunding é cando lle pides cartos a xente e xa está. Efectivamente, dices algo co Fari en Luar? Eu creo que sí. Non no novo lugar onde se fai agora en CTV, pero creo que sí que en Touro coincidín con él. E que recordas ti del? Que impresión daba así, non sei, en persoa? De feito por compañeiros que o trataron, que era encantador, así pequeniño como era moi simpático, moi da casa, non? Moi sinxelo, que iso a fin ao cabo porque o que era xente por a súa sencillez, por a humildade, sí. Bueno, que bravísimos, Tania e Rubén. Cada día fan o millor e nada máis. Pois sí, é así. Ai, o seu corpóreo do Fari é máis baixiño que outras veces. Sí, pequeñito pero matón. Hoxe unha réplica fiel. Sí, por unha vez, despois do de Juanito Valderrama metindo 2D. Sí. Sí, ose non é metafórico o de xigante. Bueno, que temazo este do Fari. Antes preguntaba a Pili antes da publicidade se coincidira con el algunha vez, como era en persoa, porque, a ver, velo pola tele, a verdad que este home tiña unha sonrisa que enchía a escena, non? Tiña moita carisma, entón eso facíache que, non sei, gustabache máis porque guapo, xa se ve que guapo non era, as cousas como son, guapa non era, pero a súa sencillez, o seu saber estar, eu creo que se ganou moitos puntos. Logo era moi bonito o que dicía el antes nun fragmento desa entrevista que nos puña Alejandro, eso, Magda, de que lle gustaba facer feliz a xente, que non sei se esa era a sensación logo que transmitía cando víamos pola tele, Magda. A mí sí, porque además velo, non sei, como feliz, vese que se está facendo feliz a xente, ves que, bueno, que é unha persona humilde, que conta as súas cousas que non nada. A mí encántame. Claro, é que nos esta bancada sí que vimos o Fari na televisión, pero vos, Gabri, Belén, claro, non. A vos que sensación, que vibes o vos dá, Belén? Pois eu non o sei, é dicir, eu non o vin na tele, non podo comprobar exactamente como sería, pero se tanto decides que é unha persoa que despertaba ese bo rollo, pois seguro que o era, é que, pois igual que nós, quero dicir, podría ser perfectamente un colaborador de Xuntos, porque aquí pois unha persoa máis que dá ese bo rollo, que sempre está moi ben rodearse dele. Pero a canción sí, vaya torito, non? Vaya torito. Bueno. Bueno, e tamén que lembro momentos televisivos, o momento no que Galloso tamén fixo aquelo de cando matar o Fari, tamén eu recordo televisivamente, foi ese momento icónico, que teño moi grabado. Culpa de los chunguitos, del representante dos chunguitos. Logo Manel dicía algo antes tamén moi interesante, subrayando esos orixes humildes do Fari, esa inteligencia
e o feito de que él era o que compuña esas cancións. Sí, creo tamén. que o que falábamos, que chegaran a compoñer esas cancións sin prácticamente sin saber ler ni escribir, que gracias a Mili foi no ejército, verdad, Pili? Que a Mili valía para algo tamén. Entonces, para algo valía, pues, bueno, o recordamos a Pili, pues, que llevamos a facer, verdad, Pili? Di que sí. A mí non me acordo onde me tocou. Pero como xa íbamos leídos e escritos. Vale, sí. Bueno, E había unha sección como a nosa de o que hoxe chamamos un talent show, daquele era un programa de oportunidades, unha sección de oportunidades. Como nosos Non outros, era que eres artista. gente joven, non? No, ese era outro pero Fantástico era un magazín como a noso, que tiña entrevistas a Pensei que era xente. Me puxo moito de moda o botín con tacón. Como él era tan pequeniño, sabes? Con tacón cubano, que Sí, se chamaba exactamente. daquela, e que tamén o levaba José María Íñigo, que moi alto non era. Aquel día había duelo de tacóns, Sí, no, pero Fari sí, de feito copioulle moitísima xente ao botín co tacón para parecer un pelín máis... E logo que facilidade tiña de cambiar, non lle aguantaba o micro na man nin 2 segundos, era unha cousa... Antes Alejandro está dicindo Magda, como non nos ia caer ben o Fari, non Magda? Home, que digno de admirar, biches, que servicial. Xa. Como si fuera da casa. Xa. Ahora que hai tanta tontería entre sí, estes filla, novos... Fala de quen? De quen estás? Sí. De quen estás pensando? Hai Pim, pam, pim. Hai Pero moitos, falaban de comer, pero el moitos. falaba da xente, oíste? Falaron da comida gallega, pero el dixo a xente. Non, el No, de sabía. tonto non tiña un pelo. Home, no. Era moi inteligente. Era moi vivo. Exactamente, así está, chegou a donde chegou, claro eu está. quería facer unha pregunta a Alejandro, que Alejandro lo sabe todo. O movimiento ese de piernas foi antes chiquito la calzada ou No. Foi antes el Fari. Sí, foi antes. Públicamente el Fari. Públicamente el Porque Fari. a primeira vez que vimos a Chiquito de la Calzada en televisión foi en el Tachán, por favor, voy a repetir la frase. A primeira vez que vimos a Chiquito de la Calzada en televisión foi en Vacaciones en el mar. Eso Chachá, fue. outra vez. Vale, xa. De Love y recibía os Vacaciones en el mar. Vacaciones Oye. de Love Mira y aparecía él cantando. É unha preguntiña rápida que outro dos melóns cando se fala do Fari, antes a saía un pouco. A ver, o Fari era guapo ou non era guapo? Como vai ser guapo, Rocío, por Dios, guapo non era. Guapo. Magda, Magda, ese guapo. Como decimos Si non era agora? guapo, se facía guapo, Magda, vamos a decir que era atractivo. Atractivo, Dice exacto, atractivo, Pero moito mellor ser É como atractivo que cando guapo. Isa Claro, ahora. moito mellor ser atractivo. Claro, atractivo. Como dice ahora, guapo non é, pero ten un pelazo. Belén, era guapo ou non era guapo? Eu creo que moito non, pero el tiña aí o seu ego e ás veces hai que repetirse moitas cousas para empezar a creelo. Hai moitos rapaces en Compostela que coñezo eu que fan o mesmo e ao final acaban ligando Mira, tamén. sempre hai un roto pon descosido, nena. Aquí, o sea, que a mí non me parecerá guapo, pero a mellor a outra xente parecelle guapísimo. Non, a Esa ver, dicides O que está atractivo. claro é que non ves Atractivo, o que lle Amanda, gustaba. Outra cousiña que la estamos falando de carisma, da risa, de ser guapo ou non, pero que o Fari tiña voz, Pili. Tiña voz porque ademais non paraba de cantar. Desde que veu que pudo vivir da música non paraba de cantar. De feito, creo que dixera seu fillo Javi Cantero na televisión de Galicia que seu pai escotaba moitísima canción, pero de outra xente tamén, non? Desde Sabina hasta, bueno, Farina escoitaba moitísimo, Rafael Farina, que aprendía moita xente. Ele facía como unha mistura, escoitaba todo, e iso é o que lle empuxaba a ele a seguir para adiante E a cantando. xente flamenca lle tiña moito respeto, non, Claro, non David? é con a programa público, sino para os que traballan neste xénero que teñen un pedestal, claro. Claro. Veneran, Sí. Por cercanía temos a veces a prensa, Pili, cos artistas de enfrentarvos, non? Sí, Que pero tío eso contaches toda a vida. aquí 1000 veces, Sí, o meu que con pasou Ana Quiro, con sí, Ana, tal, sí, que sí, gustanos sí. aquí o titular Sí, a veces o aí titular, de, sí. de quen é mellor ca outro, tal, e logo, pois mirades, xogaban xuntos as cartas, non? Eran compañeiros de Mus Belén e non pasaba nada, E non? non pasaba nada, é algo que pasa, que parece que avanzamos cos anos, pero parece que os artistas temos que estar todo o rato Eu iba a comer a comparando. casa da Ana Quiro, preparamos unhas comidas espectaculares. O que pasa é que sempre ten que haber ese... Ten que así en dime todo, directo. ademais, Pero eso non en todos os ámbitos. Son a xente. Sí, a claro. de fora. Sí. Sí, que se unha é mellor non actriz, che que se pasou unha nada mellor con Ana cantante, Quiro, con todo. A mí no. Pregunto, como dicían, Que non pasou nada. Pero bonitas. bonitas, pero moi bonitas. Intentaremos
La mandanga, éxito mundial feito en media hora. Gracias a esa frase... Tampouco mundial non diría eu, pero vamos... Home, no, por favor, tampouco Alejandro. exageremos, Non, foi un éxito en toda España, pero vamos... Encántame, Non perdí o como tempo, el- non Claro, perdí o tempo. escoita aí esa frase delas, foi Melody, el baile del gorila, ¿no? O seu primeiro gran éxito. Por eso, Eu que o Fari Mira, eu cando empecé a documentarme vin que o Fari descubriu a Melody, eu teño que dicir gracias, porque foi a miña infancia e de toda a miña xeración. Porque o baile da gorila, bueno, oxalá o volvan por nosotros. Pero non solo a Melody. Non solo a Melody. A moitas artistas, Padín ten en cacheiras esa paella. Madre mía, que teñen aí liada. Evangelina, por Dios, trae un tupper para aquí. Evangelina, que la está facendo? Está cas súas fillas Non tamén, creo con que chegue Rocío. tupper, de aí non vai sobrar nada, Que traia. Qué pintaza ten iso, madre mía. Quiero ser artista, asuntos o protagonista. Con peles farrapos, con grandes entrapos, desde la solista que fue suspirar. Asuntos, quiero ser famoso. Asuntos, sé lo más hermoso. Firma talonario sobre vuestro diario, pisa a diario, alfombras de rosas. Asuntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Bravísimo, o noso xurado de Xuntos Quero Ser Artista cando son as 7 da tarde e comezamos así a nosa final semanal xa moito máis pretiño desa finalísima da segunda tempada xa do noso Talent. Como estades, rapaces? Bueno, que embárganos a emoción porque vaya tarde tivemos hoxe en Xuntos en directo falando do Fari, en fin. Os estamos, pues, cotiramos, rapaces, sí ou non? Sí, hoxe estamos, Rocío, pero que eu teño que mandar hoxe un saludo. A ver. Un saludo moi especial para os alumnos de segundo A do CEIP da Ramallosa, que no proxecto de aulas musicais nombraronme a súa madriña. Estuve esta semana ali con eles e que nos ven todas as tardes en xuntos os sábados e os domingos. Un bingo enorme. ¡Qué ilusión! Ramalloseiras, para todos eles. ¡Qué ilusión! Bueno, pues nada, a ver se hai moito biches talento aí para que veñan a concursar tamén. Sí, vin talento e tamén vin a Daniel Travieso, tamén vin de todo. Sí. Ai, que non o perdan, o fin de semana que ven teremos por aquí a Garbanciña, porque lles encantou Porco Paco. Pero Garbanciña non o perdades, que vai estar especialmente bonito. Que tendes? Ai, que queredes? ¡Home, Garbanciña! Ai, pois non me di conta deso. Como estás, Garbanciña? Gusto Pues moi do ocupada, Fari. Rocío, se non te importa falar mañán, gracias. Verdad, Garbanciña. Eu pensaba que ias estar de bo humor co Fari, Eu sempre estou de bo humor, perdón. Ah, bueno, non sei, como noto-te estresada. No, mira, carabirubín, carabirubán. A ver, eso é porque estás terminando de arreglarte un pouquiño porque nos tes en ascuas, xa nos Si, contarás tocas cando mechas, ves. Rocío, tocas mechas. Ah, Xa xa va. nos contarás cando ves, Garbanciña. Mañán falamos, chao. Adiós. Bueno, que veña, empezamos a recibir concursantes. Veña, imos coa primeira, vamos a darlle un forte aplauso, 7:02 minutos da tarde. Chámase Dolores, benvida. Que tal, Dolores? Moi ben. Bueno, pues nada, e tes o xurado. En fin, non sei que lle queredes preguntar a Dolores, eu vexo moi disposta. Hola, Dolores. Moita enerxía. Hola, que Que nos tal? vais a facer aquí a xuntos? Pois vou cantar. Vas a cantar? Vou cantar un tema de Lupillo Rivera, a versión do grupo Arranque, bueno, facendo un pouco miña, a través del vaso, a través do vaso, traducida ao galego. Vale. bueno. ¿Habías cantado antes en público y a primeira vez que actúas en directo? Contame un pouquiño. Non, hai 2 anos estive no Bamboleo e o ano Vale. pasado estive en Quen anda aí. Moi Que ben. ben, o sea que non é a túa primeira aparición na televisión. Non é a terceira con esta. Entonces, Vale. os nervios fora. Esto entón vai ser un numerazo seguro. Un aplauso moi forte para Dolores. Quixera morrerme cunha boa chea, porque isto de amar
amarte, trouxame problemas a través do brazo e vexo a tua cara. As ganas de verte non se van con nada. Teño moita presa por ir a buscarte. Logo me arrepinto, gáñame a coraxe. Foi a sensación máis fea do destino. O que me fixeches, o peor vivido. Dime que dinero ti sabes de penas. Digo que dos criollos es que de elas. Esa me cambió por unhas moedas. Diz que vai voltar, mellor que non veña, porque se non quero saber da súa vida. Lembraron ses bicos, tan só me lastima. A través do vaso eu o sigo vendo. E como unha tola o sigo querendo, o sigo querendo. Moitas gracias. Bueno, Dolores, a nosa primeira concursante. Pili, que che pareceu? Fixeches ti a traducción, Dolores? Eu mesma. Ti mesma, pois gustoume, non había escoitado nunca esta canción en galego. Estuvo moi ben, moi ben. Grazas. A min gustoume a súa voz aireada e recordoume un pouquiño asas voces dos bares de carretera onde nas películas aí que se encontraban a esa gran voz na borde de carretera. Pois lémbrame a ese tipo de estrelas. Gustoume. Bueno, moi ben. Tania? Nada, que noraboa, que eu concordo moito con Pili, que é certo que non escoitara esta versión en galego. Eu, de feito, facía na orquesta en bachata. E a verdade é que a versión estivo moi ben. Noraboa. Pois nada, Dolores, que un quieto non para aquí no escenario de moverse, unha muller con enerxía, claro que sí, pois nada, corre aí detrás do plato, un aplauso para Dolores. Seguimos en directo aquí na Televisión de Galicia, no nosos xuntos Quero Ser Artistas, xa temos preparadas para actuar as rapazas do Club Rítmica Garimo de Marín. Un aplauso moi forte. Bueno, vinde para aquí, rapazas. Madre mía, aquí hai moito ensayo, Que fantasía, por aquí, ¿no? por favor. Que fantasía. Gustouche, Pili? Sí, moito. Que ben o fixestes, non? Pero que compenetradas están. Moito, Levamos moito tempo bailando xuntas. Pues... Canto. Sí.
3 anos. 3 anos. A min encantoume o saúdo final que fixeron aí como unhas profesionais. Oes, además encantoume que a música que utilizachedes para a actuación era acorde coa vosa de hacer unha canción divertida, alegre, para pasalo ben. Non ibas aí facendo algo estrambótico e buscado. Sodes nenas e fixéchelo señal e fixéchelo pasar señal ao público. Sí, pareceme correcto todo o que estar dicindo. A ver se eres capaz ti a salir aí, a ver se eres capaz a salir aí e facer o que fixeron as rapazas. Pero lembra, dalle aí, veña. lembrade, Rocío, eu a última vez escachei un dediño. A ver, pero escachou, facemos o espagar igual podo. Fai o espagar, veña. A ver, que o fagan elas. Atrévete. A ver, que proba lle pomos a Rubén, rapazas? Como se chama eso que levades nos pés? Hacer el espagar. Punteiras. E por que unha de vos non as trouxo? Olvidouseche? No, porque me resbalo. Vale. Truquitos, son truquitos. Bueno, queredes que Rubén faga o espagar? O facemos así todos en fila, mirando pa diante. A ver. Unha, dúas, espagar. Ay. Agora, a ver se me levanto, Que la teñe moita práctica. Arriba, chicas, vamos arriba. Un aplauso. Ay, Dios mío, de verdad. Ai, perdemos pilas e todo. As pilas, Rubén. Sí, devuelve as pilas. Conexión. Si as pilas non funcionan, neno. Vamos aí. Devuelve as pilas a Rubén. Neno, Ay, Dios mío, Está todo chica. correcto. Está todo correcto. Estuvéstedes maravillosas, de verdad. Encántame o voso look, encántame... Desde logo, menos mal que vos o facedes moito mellor que Rubén os pagar. Colou, Sí, a ver, sufren menos. Eu víate algo colorado facendo pagarte. Chicas, de verdad, que estuvestedes geniales, e ademais o que máis me gustou de vos foi o poder de concentración, o concentradas que estabades para dar cada paso no seu sitio, o compenetradas que estabades, de verdad, no bravoa. Mira, vades a competicións? Sí. Esta coreografía que fixestes os ibadosle facer? Sí. O sea que é un avance. Ai, pois moitos parabéns. Está tan compenetrada. Por Dios. Que Un contestamos aplauso ao mesmo moi tempo. forte, unha pasada, moita sorte hoxe na semifinal, corred aí detrás do escenario, a ver que pasa, rapazas, guai. Continuamos o noso concurso, xa estou aquí, que ven coa súa pandeireta na man. Uxía, como estás? Un aplauso. Bien. Ben? Bueno, parece aí moi disposta. De onde ves? ¿Qué? De onde ves? De Barreiro. De Barreiro de cerca de Lalín, non? Sí. Mira unha cousa, desde cando tocas a pandeireta? Desde fai un ano. Desde fai un ano? Pouquiño. Sí. E como se che dou a ti por comezar a tocar a pandeireta? Porque me gusta. Sí. Que che gusta? Non tes ningún familiar, irmáns, a túa nai que Sí. toque? Sí. O sea, vai de familia. Moi ben. Mira, Uxía, eu estou te vendo desde aquí e estou sufrindo porque estás nerviosísima. Imagínate que estás na casa, que é o día da festa, que acabamos de comer, estamos cos tíos, cos avós, con todo o mundo, e ti a teu alde ponte a tocar a pandereta como se non che vera nadie. Imagínate que non hai nadie aquí. E disfruta do momento, bonita. Disfruta do momento. Venga, Vamos, sorte, vamos, cariño. Un aplauso Venga. moi forte a Uxía.
Uxía, pois menos mal que estaba nerviosa. Moi ben, Uxía, que tal? Ben. Temos aquí os tres unha curiosidade bárbara porque se estaba a reír e decíamos, Sí, a ver. de que se ríe? Que pasou aí na Porque actuación? estuveches moi seria, pero de repente empezou a escapar a risa. A ver, que é o que estabas pensando mentras tocaba a pandeireta, Uxía? Ai, seguro que está mamá aí no Mira, mira, escenario. É que vinme correndo aquí, porque que mentres estaba actuando Uxía, quen tiña esa sonrisa de orgullo, pois a túa nai, que tal? Bueno, e o pai tamén, os dous aquí, bueno, que orgullo, non? Moito, moitísimo. Que ben o fai, parecía que estaba nerviosa, pero como controla, Moi ben, moi ben. Sí, Que pensaste cando... moito. A ver, que pregunta Tío, Tania. que pensaste cando Uxía vos dixo, pois eu quero tocar a pandeireta, comprademe unha pandeireta? É que xa iba a irmá antes, entonces xa foi detrás de irmá. Ah, vale. Eu que estou alucinada que para levar un ano tocando Non se pandeireta equivocou toca nada. moi ben. E recordade que ten 9 anos, que pon na ficha, que parece máis maior, pero es que ten 9 anos. Ensaya moito na casa. Chegalle ben, peleanos a cabeza. Temos a cabeza tola, non? Sí. Pois parabéns, que ten futuro, ten futuro. Bueno, moitas grazas, que como nos gusta ver a cara de orgullo sempre dos pais. Bueno, ao final disfrutaches, Uxía, da actuación, que o importante... Sí. Pasáchelo ben. Bueno, pois moita sorte na final, xa pasou como di Pili. Un aplauso para Uxía, corra aí detrás do escenario. Temos a Trini de novo por aquí, un aplauso para Trini. Benvida de novo. Que tal? Volvín, xa vos dixen que iba a volver. E nos encantado de que volvas a estar aquí, Pero esta vez non veño sola. Convenceches ao marido? Pode ser. No, Con quen ves? trauxen a unha persoa que pa min sempre foi a miña ídola. Sí? A miña nai. Pero bueno. E que ides a bailar as dúas? Sí. Ides bailar hoxe as dúas? Ai, que ben! Ademais veñen conjuntadas. Totalmente. Total, Pero igualitas. total. O final liouche, Porque Trini, ti empezaste a bailar porque bailaba túa nai, non? Sí. Pero túa nai bailaba nas festas e por aí, nas discotecas, non? Por aí adiante. Pero bailaba sola. O que lle está a gustar é facer unha coreografía conmigo. E aí está Porque de festa non vades xuntas aí a perrear, non? No, ya hace tiempo que non, xa fai No. tempo que non. Bueno, e como foron esos ensaios na casa? Gustaron moito porque non hai tempo e miña nai é unha persoa moi cabezota e aparte para poder facer unha coreografía con ela costoume moitísimo, pero é un dos meus maiores retos e veño aquí precisamente para demostrar que nai e filla somos Como capaces se de chama todo. túa nai, Trini? Trini tamén, Vale, ben. Trini. Trini al cuadrado, Trini ao estupendo. cuadrado, pois Trini ao cuadrado actúan xuntas en directo 7:27 da tarde. Un aplauso. What you do to me? Oh girl, I must admit that this is new to me. And I never thought that love could come so easily. Baby, no me llames que yo estoy ocupada, olvidando tus males. Yo decidí que esta noche se sale con toda mi moto, mami, con toda mi chale. Yo ando despechada, a loca, bajé con un flow nuevo acá, baby, hackear. Lo muevo de lado a lado y otro lado. Hoy salgo con mi baby de la disco Corona. Yo ando despechada, a loca, que Dios me libre de volver. Ai, eu pensaba que Estuvo seguía. ben. No, hai que susto, pensei que se parara a canción antes, cando me estábamos collendo gusto. Claro. A mí, eu pensei que se acababa e digo eu, son un pouco. Que che pasa, Trini, que estás ca cabeza que non? Acostumbrado a ver
bailar sola e me costó porque tampouco ensayamos mucho. No, pero estuvo ben, Trini. Sí, sabes o que pasa? Que o máis importante disto é co que te tes que quedar, non te tes que quedar con que se deches a volta ou non deches a volta, é a unión que tedes nai e filla, os momentos que pasades xuntas, o bonito que é eso é co que te tes que quedar. É a experiencia de vir aquí coa tua filla, é o máis maravilloso do mundo. Que des a volta ou non, iso que máis dá. Trini nai, como é de mestra Trini filla? É dura? A mí tenme pinta de que ti es dura, Sí, cada vez que me salía mal, dicía, oye, mamá. Es que vos imagino na casa discutindo toda a tarde, Sí. Sí, non é así. O mérito é intentalo, que hai xente que non o intenta siquiera. É verdade, é Parabéns. verdade. Moi ben, moi ben. Moitas grazas. A mí encantame a cara de concentración de Trini Nai para non equivocarse nos pasos, non? Sufría. Sí, total. Sufría. No, claro, pero confundímonos nós tamén, o sea, que ti tranquila. Eu a lembrar cousiñas, recordade que Trini filla, polo menos, nunca foi a clases de baile. O sea, que baila sin ir así a clases e además sabe dar clases, sabe ser mestra tamén. Mira, Taniña, Apágale o micro un No, Non lle fagades Dica caso. unha cousa, o Rubén fixo antes pagar, ti se nos faz un pase aí de baile, veña. Ai, Dios mío, que o faga, que o faga. Trini, Aprende un paso, Trini Trini. filla, enséñame aquí. A ver, o baile nunca foi o meu fuerte, por favor. Un pase así de tuerca. Un paso. Un pouquiño de tuerca. Do primeiro da salsa ou da bachata? Do que ti máis rabeche de. Bueno, dispoñoche bachata. Veña, Poñemos bachata, musiquilla, que- compañeros. Veña, bachata. Bueno, esto non é bachata. Bueno, Bueno, que pues vamos co tiñamos primeiro, a mano. veña. Vamos, co primeiro. Hai que improvisar, Trini. Sí, eu Gracias, Trini, gracias. Eu fixen o que pude, pero xa, se eso, vou para o meu sitio que... Bueno, é que Tania bravísimas é as pura, Trini. pura fantasía. Entón, Sí, bueno, sí. a ela encanta, ainda que di que non Eu canta. esforzome tamén, eu esforzome, pero bueno, quédome no intento. Unha maravilla, Bueno, teras. Trinis outra vez por aquí, moita sorte na final, correda aí detrás do escenario. Estou aquí, dime, pasando un pouco de calor, pois claro, que vai aí ca chaquetiña, Toti, o noso seguinte concursante. Un aplauso. Muchas gracias. Son look o que ten, non, Tania? Claro, que hai que ser artista tamén, non? Sí, no, ten un rollazo increíble, Eres de Muchas aquí, gracias. Toti. De Vila García de Arousa, Ai, o eres- Carril. Ah, porque Tomás, vexo que tes nombre artístico, se chama Cote oficial. Toti Oficial. Perfecto. Dedicas a música? Sí, estou na Orquesta Estelares de Vigo. Ajá. E, bueno, tiña moitas ganas de vir aquí esta noite con vos. Ah, estupendo. Que ben. Varnos a cantar, Valórame ¿no? moi ben de aquí. Que ben, que ben. ¿Qué nos vas a cantar? Jay Wheeler, unha canción así moderna, pero tamén de romántica, máis pausadita. E, bueno, espero que os guste, la verdad. Perfecto. Pois Pues nada, vamos un ahí. aplauso moi forte para Toti. Moitas gracias. WTR Records. Yo dije que no volvería a caer, pero te miro y siento que caí. Te extraño aunque te vi ayer. No me quería despedir, pero me tuve que ir. Fue tu mirada la que me flechó. Miles de emociones cuando estás aquí. Yo que pensaba que el amor se marchó, me equivoqué, caí otra vez. Mi melodía favorita es tu voz, y sin darnos cuenta estamos en el mismo tono. Tú andabas con Cupido cuando me flechó, tu amor me dio en el pecho, ya no puedo estar solo.
siente bien cuando los corazones se miran. Muchas gracias. Que bonito, non? Que voz máis bonita. Non de había, verdad. non había escoitado esta canción nunca, de quen é? Jay Wheeler. Ah, pois non teño placer de conocerlo. No, pero que me Yo gustó. tampoco, ¿eh? En persona. No, pero... No, pero nin de oídas, sabes? Gustoume. Sí, Me pareceume complicadísima de cantar, ademais. Rubén, sabes que estou pensando unha cousa, A ver. porque a veces así a min A ilumínaseme ver. a cabeza. De vez en cando teño visións. Pili sempre nos está metendo así como un apreto, sabes? é verdade. Que che pareces esta tarde? Que salga Pili. Veña. Eu xe solín toda a tarde. No, que salgas aí ao Ah, que escenario queres que lle a cante? improvisar. Non nos vai tocar sempre Rubén e a mí, Márcatelle un Pili. rap, Non nos vai a tocar sempre. Por favor. Moi ben, Pero Tania, que moi queres, ben. pero Tania, que queres que improvise? Wheeler este ou Pois que... un rap podía marcarse a Que Pili. tipo de rap. Rap con Mira, patacas. escoita un momento, que estás ensayando na orquesta que é o máis fácil. Aquí vamos a... La de Alejandro Fernández de Fuiste ave de paso. Y no sé por qué razón, pero no teño micro ahora que me Espera, acordo. Pili, espera. Toma. Venga, va, dalle. A ver. Fuiste ave de paso y no sé por qué razón llegaste a mi vida. Y después te vi partir sin decirme adiós. Yo te vi partir. Quiero en tus manos abiertas buscar mi camino. Y que te sientas mujer solamente contigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Un fuerte aplauso. Muy bien, Pili, pase directo a final, estánme diciendo por aquí. Total. Buah, pelómetro Toti. aquí a tope. Que Podo- un placer, Toti. Podo dicirte Buah. unha cousiña máis? Do que Mira, queiras. quero ser sincero totalmente, vale? Nos ensaios eu estaba aquí 20 un pouquiño e encantáchesme, vale? De feito tanto que dicen marcho, estáme a gustar tanto que non o quero escoitar, quero vivilo en directo. Sou sincero, agora hubo algún falliño, non pasa nada. Sabedes que me pasa con este chico? Non sei. Sorpréndenos. Creo- Non quero saber tampouco. Es que teño a sensación que a veces a voz, que tamén está ben, non é o máis importante. Eu veo aquí un artista. O digo, creo que veo a un chaval que ten moitísima proxección, a pesar dos fallos que houbera hoxe. Creo que na túa carreira, se sigues traballando, tens que presentarte a cousas, van a pasar cousiñas na túa carreira. Muchísimas gracias. Tens que moverte, tens que ir a divino sitios. tamén. Ai, Home, isto rapaz, o maestro Joao pasou de Este poder. desde que lle leu cu maestro Joao ten unhas visións que eu de verdad. Un aplauso grande para Toti, que vaya Muchísimas gracias. moi ben. Momento Pili, que a Pois ver hai que dar uns garbanciños, non? Pois veña, a ver Que se sí, a ver hoxe se... non falou casi nada garbanciña esta tarde. Por que facedes isto? Por que facedes isto? Non vos dixen que estaba moi ocupada? Sí, pero hai que dar algo de Pero- cartiños, garbanciña. Claro. Eso non o decides ti, Pili. Porque estamos preparando un recibimento tan fermoso neste platón. Hombre, espera alfombra vermella. Bueno, eso xa temos, pero máis cousas. Máis? Para que a súa entrada sea triunfal. De verdad. Limusina tamén. Si nos dá... Ai, que gran idea, estou no visualizando xa, Tío, no fondo, Pili, queres que veña Garbanciña, sí Eu ou creo non? que veña que marche. de verdad. Pili, vou estar sempre. Por eso Vou quero, estar sempre. por eso quero recibila como se merece. Vou meterme unha patada, non? No, aquí a agresións non. Xa. Mire, Garbanciña, cantos cartos temos no bate hoxe? Demasiados. Que xa casi estamos nos 1000 euros, non? A modo. Bueno, 410 euros. 410 euros, pero que vos son, que maravilla. Hombre, Bueno. que me podían tocar a mí, podíasme chamar, Pili. Bueno, quen sabe? Ao mellor acerto co número. Seguramente. Moi aí mal se está. ten que dar. Que esta muller, sabe Dios. Bueno, vamos ca primeira chamada da Home, tarde. está esperando, por favor. Bueno, xa vou. Boa tarde. Hola. Hola. Como te chamas, bonita? Non son bonito, seré bonito. Ai, eres bonito, perdón.
Discúlpame, aquí o sonido en plató a veces echa así. Pili. Bueno, que pasa? Non pasou nada. É o bonito, como se chama? Chámame Manuel Sierra do Barco de Valdeorras. Bueno, con Manuel, chégame, e do que seas do Barco de Valdeorras, me encanta, Manuel. Estuveches atento ao programa estes días? Onde estou sempre, xa outro día contaste mentira, non sei que vou facer con vos. Que contamos mentiras, por qué? Porque eran máis, eran menos, eran non sei que, non sei que máis. Ai, pero... que pasa con... No. Escoita, espera a ver que che diga Garbanciña. No, aquí está un número bastante acotado. Manuel, vas a ter bastante suerte, pero mentiras no, ninguna, ni la primera. Vale, a ver se é verdade. Si o diela, bótalle aí, Manuel. A ver se van 410 euros hoxe para o Barco de Valdeorras. A ver, ¿cuántos hai? Non che vou dicir, te lo que dicir ti. A ver, escuta, 52.526. Mal, Manuel, mal, non estás atento. Mal, non tuveches atento, máis, Manuel. Máis de 62.000. A ver. Esperade, que non me estou enterando. Vamos a ver. Sabemos que hai entre 62.490 e 62.627. Entonces, Manuel, non podes decir 52.000 e que minto son eu. Digo 62. 62 que? 62.000. Sí. 2, 5, 3, 6. Eu creo podes que... repetir, Manuel. Deixo máis número, non? A ver, repite. A ver, 6. 2. 2. 5. 5. 3. 3. 6. Línea! Non é correcto. Manuel. Pero espera, home. Pero espera, que? Hai menos garabanzos. Hai menos, pero damos outra oportunidade, Manuel, Sí, pobriño. merece. Venga, Manuel, vamos alá, cariño. Outra, tes outra oportunidade. A ver, 6. 6. 2. 2. 5. 5. 3. 3. 3. 3. Acaba en 33. Sí. Non é correcto. Hai menos garabanzos. Manuel, sinto moito, síguenos vendo. Vale, Un para a bico. próxima semana volvo te chamar. Volve a chamar cando queira. Cando queira. Ai, un bico grande. Que grande a xente que nos ve aquí en Xuntos, Pili. E o importante, 420 euros no bote. 420 euros. Pero temos outra chamada, Garbanciña. Non hai máis. Veña, só non deixa facer unha. É que de verdad, esta muller tenos que de verdad. Porque teño moita prisa, non podo atendervos máis. Chao. Vale, adiós. Adiós, Garbanciña. Bueno, efectivamente, vai no ter como sempre moi complicado o xurado, porque de novo Pili, Tania, Rubén, moito nivel nesta semifinal de sábado, e non imos a dilatalo máis. Chegou o momento do veredicto. Tania, adiante, comezamos coas valoracións. Con Dolores. Dolores, que tal? A min gustoume moito a versión que fixeche, sí que é certo que me poñía un pouco nerviosa, que non o sea, a escenografía e tal, pero que ai, Dios mío. Bueno, que a fixeras en galego, que me sale mellor a palabra, que a fixeras en galego tamén me gustou moito, así que, bueno, eu esta tarde vouche dar un 6, porque, bueno, hai competencia moi dura. Moi ben, un 6, Rubén. Dolores, como te dicía, me pareceu moi peculiar a túa voz. Creo que nunha muller non estamos acostumbrados tampouco a escuchar voces graves e aireadas, e a mí gustoume. Vou a darte esta tarde 6 puntos. 6 tamén, Pili. María Dolores, estamos casi chegando a outra final de Xuntos Quero Ser Artista. O nivel aquí cada día é moito máis grande, estámonos volvendo un pouco máis selectos. Por iso eu esta tarde vouche dar un 6. Bueno, un 6 tamén. 18 puntos para Dolores. Imos xa con estas fermosas rapazas de Marín, o Club Rítmica Garimo. Tania. Pero qué guapas están aí agarradiñas da man para saber o veredicto, por favor. Chicas, fixéstelo de maravilla, de verdade. Súper compenetradas, cunha enerxía increíble. Por certo, estades guapísimas, Eu quero un body desos que vostedes, porque me chifla... Pa poñelo nas orellas é o da súa talla, pero se me poñen o da miña talla, sírveme. Bueno, vale. Pero se me dan o dela, como non o poñen aquí enganchado no moño, vamos. Eu esta tarde vou vos a dar... Espérate, que non teño... aí está.
eu esta tarde vou vos a dar un 8, chicas, que estuveste fantásticas. Rubén. Chicas, tal cual, guapísimas, súper sincronizadas, súper ben aproveitado o espacio, pero tamén quero destacar a unhas persoas que creo que son moi importantes para vos. Os pais, tamén os Duxía, que son os que se encargan de levar os chavales a clases, de levalos ás actividades despois do colexio e facer ese horario para cuadrar todo. O sea que, felicidades por hacer esto tamén, chicas. Un 9. ¡Buah! Un 9. Pili. Eu deixo de poñer as gafas, sino non vexo Antía, Aroa, Nerea, Lola e Lucía. Eu quero vos agradecer que o número que ides a levar por aí adiante nas competicións, que o estrenades aquí no programa, e vamos dar tamén un aplauso moi grande ás vosas entrenadoras, que tamén non merece un montón, non? Parece vos? Sí? A miña puntuación esta tarde para vos vai ser un 9. Un 9. Canto levan as rapazas? 26 puntos. Moi ben, que pasada. Como vai esta semifinal? Imos con Uxía. Uxía, mira, a mí sorpréndeme moito que con un ano que levas tocando a pandeireta a toques así, de verdade. E xa que túa irmán tamén toca a pandeireta, a min gustaríame, oye, que algún día viñesedes aquí a xuntos a tocarnos a pandeireta as dúas. Ti crees que túa irmán se animaría? Bueno, hai que probar, non? Bueno, eu deixo tiro a pedra, vale? Para que tu irmán a recolla se quere. Noraboa, porque a min gustame ver rapazas tan xóvenes como a ti, nenas que collen un instrumento tradicional e veñen aquí a demostrar o talento que teñen, de verdade. Só me falta unha cousa, bótame un sorriso, que eres moi guapa. Así me gusta, así vou che dar un 9, Uxía. Un 9 para Uxía. Rubén. Eu non o vou ocultar, xa o dicen outras veces, encántame o folclore, encántame que esta rapazada veña así pisando forte, porque como decía Tania, un ano solamente de practicar este instrumento e o faz estupendamente. Non sei se te dices conta que durante a actuación había como un foco que estaba aí alumbrando demais. Sabes que era foco? A sonrisa da tua nai que estaba aí aberta iluminándote. A mí encantoume, vale? Un aplauso para as dúas. Esta tarde tes da miña parte 8 puntos. Un 8, Pili. Uxía, os nervios xa van alá, non? Xa pasou, xa estuvo ben. O que che dixen antes, bonita, que te olvidaras de que estabas nun concurso da televisión, que o fixeras como ti saber facelo, e creo que che saleu redondo. Eu, pola miña parte, esta tarde, un 9 tamén. Un 9. 26 puntos. Bueno, imos coas trinis, Tania. As trinis, de verdade, a mí encántame que nai e fiña veñan aquí a pasar un rato divertido, a demostrar tamén o ben que bailan, pero sobre todo eu quédome con eso, Trini nai. Tío, que non des a volta ou non des a volta, eu quédome co momento, a unión que tedes, de verdade, é que encantadesme. Nai e filla, encantadesme pola unión que tedes. Eu vos a dar esta tarde un 7. Un 7, Rubén. Trini, hai que pensar nome artístico que para este dúo. Trini ao cuadrado, a doble T, non sei, hai que buscar aí. Encántame, como decía Tania, o rollo, jova, que guai na casa, ten que ser os momentos de xuntarse aí, veña, vamos a apartar a mesa do salón e ensaiar aquí os bailes. Es que ten que ser a caña. Encántame que repitas, Trini Peque, vale? Que estés por aquí de novo. A miña nota é un 7. Un 7. Non lle chames Trini Peque. Chámalle Trinidad e Trini. Veña, Trinidad, que Trinidad, en serio. Hoxe está, bueno, sí, como os dixen antes, moi meritorio pola vosa parte o que facedes, ese cariño que queredes transmitir notas ás leguas. E mira, cada un fai o que pode, bastante fai. Eu, pola miña parte, tamén vos vou a dar os 7. Un 7, 21 puntos. Buah, como está de emocionante a cousiña. Imos facer un reconto, porque só nos queda unha valoración a de Toti, e lembrovos que un destes concursantes mañá non volverá con nós o domingo a repetir a actuación. Agora mesmo así está a cousiña. Dolores, que foi a nosa primeira concursante, 18 puntos. O Club Rítmica Garimo de Marín, 26, empatados coa pandereteira Uxía Rodríguez tamén. As trinis, 21 puntos. E falta agora saber cal é a valoración de Toti. Agora mesmo, tal e como está a cousa, as trinis non repetirían mañá.
A ver que pasa coa última valoración. Tania. Rocío, ti estabas falando da puntuación e Toti estaba así, secándose o suor porque xa non podía máis. Podes estar orgulloso, porque de verdade que fixeches unha actuación, vamos, impresionante. Tes un timbre de voz moi bonito, así que noraboa, eu vou dar esta tarde un 8, gustoume moito. Un 8, Toti, Rubén. non vou andar con voltas porque xa dicen antes todo. Creo que tes un timbre moi comercial. Esta tarde tes 9 puntos. Toti, eu quero escoitarte mañán con outro tema a ver que pasa. Eu pola miña parte vou che dar un 8 esta tarde. Un 8. 25 puntos. Esto significa que despedimos a Dolo. Non pasa final de mañá. Vémonos mañá porque xuntos a vida é moito mellor. ¡Muai! A media desta noite a pensando futuro. Eu non poderei salvarme, poder